Hoxe no Instituto de Chapela facémoslle unha homenaxe a unha muller excepcional, unha muller extraordinaria, que foi quen nun tempo no que moitas persoas en Galicia sentían vergoña das súas tradicións e vergoña da súa lingua, pois ela foi quen de darlle a volta a iso, de rachar cos prexuizos e de contra vento e marea, contra todo o establecido, construir ou contribuir a construir un sistema literario baseado precisamente nas nosas tradicións e construído na nosa lingua e con grande calidade literaria de recoñecemento internacional. Rosalía deulle voz ao pobo galego, denunciou os abusos aos que estaban sometidos as clases máis desfavorecidas e fixo visible o papel central da muller na nosa sociedade. Con todo iso, Rosalía conseguiu que mudase a vergoña aquela por orgullo de todas as galegas e galegos da nosa tradición e da nosa lingua. Esa é a importancia fundamental de Rosalía de Castro. Has de cantar que che de dar zonchos, has de cantar que che hei de dar moitos. Has de cantar, meniña gaiteira, has de cantar que me morro de pena. Canta, meniña, na beira da fonte, canta dareiche boliños de pote. Papiñas con leite tamén che darei, sopiñas con viño, torrexas con mel. Que feira, rapaza! Si cantas, faremos festiña por fora, festiña por dentro. Canta se queres na lengua que eu falo, dareiche mantelos, dareiche refaixos. Co son da gaitiña, co son da pandeira, che pido que cantes, rapaza morena. Así mo pediron na beira do mar ao pé das ondiñas que veñen e van. Así mo pediron na beira do río, que corre entre as herbas do campo florido. Cantaban os grilos, os galos cantaban, o vento entre as follas ruxindo pasaba. Campaban os prados, manaban as fontes, ante ervas e viñas, figueiras e robres. Tocaban as gaitas, o son das pandeiras, bailaban os mozos cas mozas modestas. Lugar máis fermoso eu nunca vi, que aquel que me dera, que aquel que me di. Lugar máis fermoso no mundo non achara, que aquel de Galicia, Galicia encantada. Galicia florida, cal ela ningunha, de flores cuberta, cuberta de espumas. De flores que mata, co mar vomita. Cantate en Galicia con dulces cantares, que así mo pediron na beira do mar. Que así mo pediron, que así mo mandaron, que cante na lingua que eu falo. Con dulce alegría, con brando compás, ao pé das ondiñas que veñen e van. De noite, de día, na aurora, na sera, oiresme cantando por montes e veigas. Quen queira me chame, quen queira me obriga, cantar cantareille, de noite e de día. Nas portas dos ricos, nas portas dos pobres, que aquestos cantares a todo responden. Xa canto, meniñas, coidá que comezo, que cante Chapela na lingua que eu falo. Decidimos entón facer un mural que vista as paredes do noso centro e que lle dea benvida a quen entra pola porta. Participaron Iván Faro, Claudia Rivas, Anxo Jorge e Xoel Rodríguez, coordinados polas profesoras Carmen Toro e Emilia Fernández. Que así mo pediron, que así mo mandaron, que cante na lingua que eu falo, que así mo pediron na beira do mar, ao pé das ondiñas que veñen e van. Que así mo pediron, que así mo mandaron, que cante na lingua que eu falo, que así mo pediron na beira do mar, ao pé das ondiñas que veñen e van.